Xoán Gato é alcalde de Narón, pero tamén é dende hai escasamente uns días candidato de xeito oficial á presidencia da Xunta de Galicia por parte de Terra Galega e hoxe acompáñanos en Localia. Xoán Gato, boas tardes. Hola, boas tardes. Dicía eu, alcalde, pero agora tamén candidato á presidencia da Xunta. Con que folgos asume ese novo reto? Bueno, con ilusión, nos intentamos levar por Galicia adiante, empezando por esta comarca, que hai outra forma de facer política, que hai outra forma de gastar os cartos públicos, os cartos de todos os galegos e galegas, que hai outra forma de repartir ese diñeiro, de que Galicia ten outro futuro. Un concello de 60 km cuadrados non guiarnos por as líneas que nos marcaban o PP, PSOE e mesmo o Bloque. En Ferrol tuveron esos alcaldes, non? Salirnos desas líneas, empezar a dicir que tiñamos que ter unhos recursos propios de existencia como concello, apostar por a reindustrialización, apostar por un urbanismo que fora capaz de ir desenvolvendo a cidade e catando, polo tanto, tamén inversión para facer viviendas residenciales, apostando, que sei, pola cultura, polas infraestructuras. Daros conta que Narón será unha casualidade, pero é o concello mellor comunicado desta área no que estradas, é dicir, nosos polígonos, o polígono Barrio do Pozo, logramos que a autovía que vai a Pontes, Villalba e Rábade o pase polo medio, logramos os ramales unir o polígono de Río do Pozo coa autopista A9, logramos unir tamén a Gándara, unha salida directa á autopista 9 polo ramal da Gándara. É dicir, unha labor que se a Xunta non facía viviendas sociales, pois nos fixemos 90 viviendas de alquiler para xóvenes, ora estamos facendo outras 140 viviendas máis, que espero inaugurarse a finales deste ano, xa do 2009. É dicir, unha forma distinta. Narón acaban de publicar outro día o índice de crecimento, volvimos a crecer 700 habitantes, excepto Ares, que tamén crece un pouco, o resto da comarca sigue hundíndose, pero sobre todo sigue hundíndose a cabeceira. É dicir que en Galicia hai outra esperanza da que nos queren pensar, e isto, tomado en líneas generales para toda Galicia, eu creo que o fracaso do bipartito actual e do que víamos xa do PP, dice o refrán, alguén vendrá que mellor me fará, non? E se analizamos a política galega en calquera eido, cultural, económico, etc., Galicia ocupa os últimos lugares dentro do Estado español e queremos que non hai dereito. Primeira vez na historia de Galicia, e nós tuveramos a chave para abrir un goberno ou outro, en Galicia daría un cambio. Eu podo dicir que se tardarían meses, fíjate o que che digo, en facer un novo presuposto, porque había que poñer un ventilador e que hai moito que limpiar en esos presupostos da Xunta. Que se o voto sirva para que o volvan a engañar, e se queres falamos desta comarca que, a ver, esta comarca é o que é o exemplo claro do engaño e do fracaso, digamos, de apatía que se está quedando no cidadano con respecto ás promesas que se fan electoralmente, que prefiere darlle o voto a estes para que nos dean bofetadas ou deixar o voto na casa, porque ainda que non, eu creo que podemos intentalo, quitalo, pero non suposto que non salira, non perjudicamos a nadie, ao contrario, aparecerá en Galicia unha corriente de 15.000, 20.000, 30.000, os que sean, concienciados de que cada vez temos os ollos abertos, non nos fiamos todo o que dicen os medios de comunicación e entendemos, ademais, que estamos cansos de que nos engañen ano tras ano. Buscaban unha manifestación para ir a reclamar, porque este é o único caso do mundo que se fai un puerto exterior sin infraestructuras, este é un cachondeo, non? Pero, bueno, como aquí todo é así, que non había tren, é dicir, sin votos. E lle cede ao País Vasco, lle cede todo o que é investigación, desenrolo, que é a hoste de diñeiro, e o Bloque dice, Galicia vale, botou un número 150 millóns de euros, que é unha vergonza que un partido que dice nacionalista valore, e dice, le logramos 150 millóns de euros, pero non se lles ocorreu poñer coma e o tren a Caneliña, iso non. E depois convocan a decir, esta comarca está, eu me entendo que ten unha esquiza que si fuéramos chave, como dixen eu, poñer un ventilador e borrar, limpiar tanto en esa xunta que seguramente se iba a notar en Galicia. Segundo, ser o receptor de xente, de familias xóvenes que podan vivir a noso concello.
Terceiro, facerlle a mellor calidade de vida, locales sociales, pabellóns polideportivos, espazos de cultura, a ver, 3 garderías infantiles, outra máis en marcha este ano, con presuposto 4, para que as familias se podan acomodar, centros da terceira edad, atención aos maiores, bibliotecas. Narón é un mundo que está despegando, e claro, incidir na política galega, porque nos estábamos dando conta de que o illamiento político que se está facendo a concellos como os de Narón, o temos que romper. Isto, depois, se me permite, poño exemplos, non? Pero nos aquí, nesta comarca, o motor se hunde, dicir, non hai motor, como dixen antes, perde habitantes 5 anos seguidos, o peso de Narón de salvar esta situación non é reconocido políticamente. Eu dixen na universidade que se a presidencia da Mancomunidade, a gestión de toda a área de Ferrolterra a tuvera Narón, a situación da comarca sería distinta, porque demostramos que sabemos a facelo e que temos ganas de facelo. Non nos ocurre, eu que sei, doblarnos o sueldo, meter aí 8 ou 9 liberados no concello para non ter ningún proxecto. Temos outra forma cultural. E isto nos obliga, nos empuxa un pouco, jolín, a non acabar nosa vida política sin intentar levar esta ilusión pois as comarcas interiores de Galicia, en primeiro lugar a nosa comarca, que é a nosa, que é a de Ferrolterra, de que hai outra forma de facer as cousas, si o apoio institucional deixa de mentir, solo con que deixe e cumpla seus plazos, obligarlles, se non facer unha denuncia clara deles. Non hai, a ver, o 27 de marzo, creo que teño a data na cabeza, do ano 2007, o señor conselleiro de Industria, que había que multalo, había que facerlle algo, ou leválo ao xulgado. Non pode facer unha roda de prensa en Ferrol dicindo que o CIS da Cabana se vai convertir no centro de investigación tecnológica de toda Galicia no plazo de 8 meses. Entonces, pois hubo unha xente, porque que o creen. O caso era salir do paso as eleccións que se estaban aí para o Estado español, cubrir e tal, e o CIS da Cabana non ten nada. Leemos centros de industriales se van ao norte de Portugal porque non teñen chan. A ver, crearemos, non sei que e tal, a zona de Ferrol, además camas per cápita de toda Galicia, pero foi con unha filla que tuvo unha torcedura dun pé, pero pasou fai 15 días, e estuvo 10 horas na residencia por unha torcedura dun pé saturado, e 10.000 médicos galegos emigraron para Portugal, o sabemos todos. É unha anécdota, estaba Pepe de alcalde en Fene, e xa gastou os cartos da licencia da fábrica antes de que lle viñera, lle causou un crack económico en Fene, que gracias a Dios saleu del. Pero aquí iban a facer a CID, a ZUR, a non sei que, Plan Ferrol. En concreto, Plan Ferrol hai que chamalo Plan Narón, porque en realidad o único empleo que se creou foi onde había chan disposto para crealo, que é no noso concello, pero que é un fracaso total no que é na creación de novos postos de traballo. Partido serio, de sentido común, que este conectado cos emprendedores, que son os que dan traballo, e coa población, que non se avergonce de volver cada mes ou dous a dar explicacións e que se deixen de demagoxias, que Galicia para avanzar é necesario tomar unha vía distinta, non?